Tan só 6 meses durou o segundo mandato da socialista Marta Giraldez na Mancomunidade do Salnés. Hoxe o Partido Popular poñía fin a esta etapa cunha moción de censura colocando o alcalde de Ribadumia, David Castro, como novo presidente. Non hai esa solidez e ao mesmo tempo se produce unha inestabilidade política na Mancomunidade do Salnés. O pleno celebrouse este mediodía despois de que os tribunais desbotaran a petición do Partido Socialista de suspendelo ou solicitar medidas cautelares. A verdade é que hoxe é un día triste para o Salnés e un día triste para a nosa comarca. Non hai inestabilidade política. Vostedes ven a Mancomunidade do Salnés e a viron sempre como un trofeo político que queren levar como unha bandeira por esta comarca. Fágome varias preguntas que quero deixar no aire. Canto lle costa aos veciños desta comarca os votos desta moción de censura? Se a moción de censura saiu adiante foi grazas ao apoio de Meaño Independente e de Veciños por Meaño. José Pérez, que será o novo delegado de turismo da Mancomunidade grazas ao acordo co PP, xustificou o seu cambio de postura fronte aos reproches de PSOE, BNG e Esquerda Unida. Recordemos que no mes de agosto os socialistas comprometeranse a entregarlle a vicepresidencia a cambio do seu apoio, algo que non se sumou o BNG e que finalmente non saiu adiante. Guerra entre partidos, a guerra entre siglas, pois aí seguides. E para que Meaño tuviese aquí unha voz tamén. E sabe onde fomos relegados? A un florero. E eu e os nosos compañeiros de Meaño Independiente non somos floreros de ninguén. E insisto, clases de ética política non. O BNG non vai participar deste novo acto da ópera bufa, desta feira na que o Partido Popular e todos os seus satélites independentes convertiron a Mancomunidade. Tampouco entendemos ese desgoberno cando apoiaron todas as propostas que se facían dende a presidencia nos últimos 4 anos no tempo que levamos deste mandato. O único que vemos é que hubo unha compra-venta que os membros que decidiron ese cambio de postura do mes de agosto terán que dar explicacións que é o que se lle ofreceu a maiores. A de hoxe foi unha sesión tensa que culminou no enfrontamento entre Marta Giraldez e o alcalde de Vilanova, Gonzalo Durán. Que a creación dun xo destino co que ti rompeches a Mancomunidade e pelexaches en contra do turismo da Mancomunidade, tentándolle facer daño a esta comarca en materia de turismo. Eres unha fracasada. Hombre, ya está. Que es unha fracasada, hombre? Durán negouse a desculparse como lle reclamaban dende as filas socialistas. O novo presidente da Mancomunidade estreará pronto o seu cargo. David Castro viaxará a Madrid mañá para representar o Salnés na Feira Internacional de Turismo, Fitur. Non está confirmado se irá con el José Pérez no seu papel de delegado de turismo.